A vila de Xinzo de Limia volverase situar esta fin de semana no epicentro da recreación histórica coa celebración o sábado 18 da Asamblea Anual das Festas Históricas Europeas. O encontro vai reunir en Xinzo a representantes da Confederación Europea de Festas e Manifestacións Históricas, con delegacións procedentes de Alemania, Francia, Italia, Portugal e España, ademais da participación por videoconferencia doutros países como Ucraína. Durante a xornada abordaránse proxectos conxuntos, intercambios culturais e novas liñas de colaboración entre as festas europeas máis destacadas, co obxectivo de reforzar a rede continental de recreación histórica e promover a cooperación cultural transnacional. Esta cita internacional chega despois do éxito da Asamblea Estatal de Festas Históricas, celebrada tamén en Xinzo o pasado mes de maio, que congregou a máis de 40 representacións de toda España e consolidou o prestixio da vila como punto de encontro do movemento recreacionista. A presenza en tan pouco tempo das dúas principais asambleas, a nacional e a europea, confirma o papel central de Xinzo e da Asociación Cultural Civitas Limicorum no panorama da recreación histórica. Ademais, serve para posicionar a festa do esquecemento como un elemento clave recoñecido xa en todo o territorio español e a partir desta fin de semana tamén no resto de Europa.